A competencia de baile Move It Vigo encheu de talento e febi con máis de 1.200 bailarins en representación das mellores artes escénicas e musicais do hip-hop español. Dende primeira hora da mañá, a terceira edición da Move It Vigo Urban Dance Competition colgaba o cartel de Non hai entradas, o que reafirmaba o seu éxito. Máis de 1.200 bailarins e bailarinas de todas partes de España e de todas as idades achegaronse o sábado a este evento de baile onde o nivel estivo moi alto en todas as categorías. A gala comezou xa pola mañada manda a presentadora presentadora Can Bastida, quen estiva acompañada por un xurado profesional conformado pola coreógrafa e bailarina Sara Coral, a bailarina de danza urbana Ruth Prim e a profesora de Operación Triunfo e coreógrafa de artistas de renome Vicky Gómez. O xurado debeu valorar a interpretación musical, a musicalidade, a técnica, a innovación, a originalidade, o estilo, a expresión e a impresión global para poder dar os veredictos ante tantos e tantas deportistas de alto nivel. As primeiras categorías en sair ao escenario foron as dos máis pequenos, Baby, Infantil, Junior, Miri Parellas e Mini Solista, que nos ocuparon toda a quenda da mañá. Por cada categoría entregábanse un primeiro posto, un segundo, un terceiro e unha distinción ao mellor vestiario. Moitos dos galardóns quedaron en Vigo e case todos en Galicia, agas tres grupos que chegaron dende as Illas Canarias. Xa pola tarde arrancaron as categorías para os bailarins maiores, Jaunz Absoluta, Mini Crew, Parellas, Solistas, Hells, Premium e Mega Crew. Estas dúas últimas puderon ser as máis esperadas polo público: a Premium por tratarse de bailarins entre os 40 e os 70 anos, e a Megacriu por reunir grupos de ata 40 integrantes no escenario. O galardón en Premium marchou para Asturias mentres que o Megacriu quedou en Pontevedra. O resto dos premios, como nas categorías dos máis pequenos, quedaron entre Vigo e as Illas Canarias. O evento ademais contou co patrocinio polo deporte galego da Xunta de Galicia e ademais de empresas e entidades galegas como a banca UgaDis.